Valentín González destacou o esforzo que está a realizar a dirección de Gealsa e os seus traballadores para sacar adiante a empresa nestes difíciles momentos. Despois de visitar as instalacións que a piques estiveron de quedar totalmente destruídas polas lapas, quixo mostrarlle o apoio da institución a unha das empresas referentes non só na comarca e na provincia, senón en todo o mundo, poñéndose á súa disposición ante calquera trámite para impulsar a súa reconstrucción tras o incendio. Alentalos a que sigan con este espírito e axudalos a, digamos que a soportar pois as novas inversións, a situación lógicamente de expansión que quere, a pesar da desgracia, afrontar a propia compañía, e aí nos van a encontrar humildemente a unha institución como é a Deputación da Coruña, pero tamén dentro do papel que xoga a Deputación de nexo, de consenso entre as distintas administracións, tamén de ponte coa Xunta de Galicia e co Goberno do Estado, para que isto seña un campo de acordo, que Gealsa seña un campo de acordo como está a ser, un campo de consenso e un campo positivo, onde axudemos a reconstruir esta instalación que para nós é un orgullo. Un apoio e ánimos á empresa que tamén trasladou o alcalde de Boiro. Darlle os ánimos á dirección da empresa e á plantilla de traballadores para sair adiante. Vemos os que están animados e poñer a disposición o Concello, como non pode ser de outra maneira, que xa estamos aí tanto o día do incendio como agora axilizando os trámites que nos están pedindo, aqueles trámites que dependen directamente do Concello. Dende a dirección da empresa agradeceron as mostras de ánimo e apoio da institución provincial e tamén do Concello, que como tanta outra xente estes días está a arroupar a empresa nestes difíciles momentos. A las autoridades que nos están animando y facilitando todas las tramitaciones, a los empleados que están trabajando como leones con muchísimo corazón y con muchísima cabeza, a los clientes, a los proveedores, a los vecinos que tan mal lo habrán pasado el sábado y que todos han estado siempre con el espíritu de ayuda, de ayudarnos. Entonces, verdaderamente, alivio, agradecimiento. Tamén esta mañá visitaba as instalacións de Gealsa a portavoz nacional do BNG, Ana Pontón, acompañada da deputada Rosana Pérez e outros responsables da formación a nivel local e comarcal. Aproveitou a visita para trasladarlle persoalmente á dirección da Conserveira o seu apoio. Pontón puxo en valor a profesionalidade dos servizos de extinción e solicitou tamén a máxima implicación de todas as partes para que esta empresa recupere a normalidade canto antes. Gealsa é un dos motores industriais non só da comarca do Barbanza, sino tamén de Galiza, e que é necesario todo o apoio das institucións para poder enfrentar ese proceso de reconstrucción, non? De empezar tamén pois, un novo proxecto que permita fortalecer a un sector que é básico como é o sector da conserva e nomeadamente a unha empresa emblemática como é Gealsa, da que depende tanto emprego e nos, desde logo, pois toda a colaboración que poidamos ofertar neste momento parecenos que é básica. Aquí estamos falando pois que ten que haber, supoño que tanto liñas de crédito como axudas directas que permitan fortalecer os proxectos que xa neste momento ten a dirección.